clase aquí, la clase de 8 que faríamos sería interpretar dos poemas, un que compuse desde la área, por entender, e outro de Manuel María que foi recentemente finalista no concurso de videopoemas da que compuse Manuel María. Vale, agardamos que vos guste, e que sea unha mañá animada para todos. Vale, venga, Estamos aquí entretenidos. Pero mira. Sí, te estaba mirando, pero ¿qué actuación hay? Van a tocar de ustedes. Tamén van tocar varias veces aí na Casa do Negro. Ás 10:30, ás 11:30 e ás 12:30.
Todo en directo, por lo que dico. Queda moi natural. Despois xa cho paso. Sí. Espera que falamos ahora. Vou gravar esta só. Vale. Vai van tocar dúas é unha pena. Depois colgámolas nas redes e así animamos tamén. Que non se me esqueza logo as leituras, o que se me... Estoy ali al top. Nova Galega de Danza ten este ano 7 nominacións aos premios máis. 7. Entre eles Iván, a mellor interpretación masculina. Joder. Hostia, Queda natural. Venga, fala con la